Está... A día, si bo? A día, super. Bueno, sabes o que toca, non? Sí, nominar. Vale, 3, 2 e 1 punto, os motivos. Vale, pois... Con 3 puntos vou nominar a unha persona que últimamente, bueno, por un feito do sábado pasado, que estaba algo repugnante. Eu xa lle dixen ali na casa do suizo que estaba algo repugnante, pero o tipo seguía. Ademais, sigue vendo fama, cousas desas. É dicir, Pablo Pérez, definitivamente. Con 2 puntos vou nominar a... Déxame pensar, vou nominar a... Si, xa sei a quen vou nominar. Porque isto era unha cousa que tiña pendiente desde hai tempo, e como non saliu, pois vou facer hoxe. Pois vou nominar a miña prima Cristina. Porque isto todo foi todo producido nunha noche medianamente caliente e hot. Mezcláronse cousas, fluidos corporales. Eu non sei que máis pasou por ali. Entonces, por iso, eu non sei, eu só non sei que houve unha confusión moi rara. E con un punto, pois vou nominar a un chaval que recientemente acaba de chegar a Galicia. Non me pregunten o motivo porque non sei. No, por daquela non podes nominar, tens que dar un motivo. Porque vai de facer o camiño dali da Casa Bella facendo nada as carmotos. É un suficiente motivo. Vale, motivo suficiente. Algo máis que decir? Si, quería facer un comunicado ao presidente desa campaña. Breve, se pode ser. E de procurar ser o máis breve posible. Vale. Evidentemente. Pois adiante. Señor presidente, quero que escoite esta petición bastante alteriada, e quero que organices máis eventos por aí a lo loco, que se te ocorren así algunha idea, algún evento máis. Hasta aí quería facer o meu chamamento. Non tens nada máis que decir? Non, que o sepa non. Vale, pois podes... A non ser que ti queiras que eu diga algo máis. Nada, podes abandonar a sala. Bueno, pois con este un bizcocho hasta outro día ás 8.